Chámame Xurxo Souto, son da Coruña, en concreto da Rúa Torre a pé do Faro. Dedícome aos medios de comunicación a contar historias. Agora estou traballando na Radio Galega, estou de xefe de programas e aparte fago un programa vencellado á divulgación brutal da música emerxente galega que chaman Aberto por Reformas. A longo de moitos anos de ruta tive un grupo musical chamado Diplomático, principiei a contar relatos, unha serie de crónicas adolescentes sobre esa iniciación nese universo chamado Galiza, algo tamén fixen algún libro sobre a propia cidade da Coruña, e agora estou no que chaman período esponxa. Por cuestións laborais ou vitais non teño esa disciplina de poder escribir 2 horas como sería menester. Paseino moi mal, tiña esa necesidade de engancharme ao papel en branco ao ordenador, mas cheguei á conclusión de que o que acontece, o que teño que ser neste tempo é ser un catalizador de enerxía, encher o meu corpo, as miñas neuronas de novas sensacións e algún día poderlas expulsar de súpeto case como un arroto creativo. Espero que chegue pronto ese día, que remate este período esponxa e pasar unha noite como facía o grande Toñito Blanco, que como sabedes creou esa guión para a matanza caníbal dos garrulos lisérxicos só nunha noite comendo donetes e bebendo Fanta de limón. Ata que chegue ese día, boas tardes.